Hola, ¿qué tal? ¿Cómo están? Muy buenas noches. Lunes, día 4 de febrero, y aquí estamos en Televisión de Ferrol para hablar de deporte, para hablar de lo acontecido esta fin de semana deportiva, principalmente centrándonos en nuestros representantes en fútbol, fútbol sala o baloncesto. Hubo de todo esta jornada, triunfos agardados, triunfos inesperados y también derrotas que doen. De todo eso falamos a continuación, así que sin más, comenzamos. Yo facemos mirando cara a tercera división do noso fútbol, onde o Racing de Ferrol continúa firme no liderato. Onte a tarde, triunfo no Estadio da Malata por 2-0 ante o Dorneda, nun partido que non foi o mellor, o máis vistoso, pero que sí que quedou encarrilado no primeiro tempo, con dous tantos para os verdes, un de Manu Barreiro e outro de Antonio. Os dous despois dun balón parado. Despois máis ocasiones para aumentar a renta, non se atinou, e unha segunda parte máis sosa, máis aburrida, onde o marcador non perigou. Escoitamos os protagonistas, o que se vixo no túnel de vestuarios, na zona de prensa. Alí falou o míster José Manuel Aira, centrándose, por exemplo, nas rotacións que introduciu un once inicial con Chicho e Ever como titulares e tamén no que costas, victorias cada vez máis cos equipos que chegan a Malata. Despois a un dos goleadores, escoitamos a Manu Barreiro falando dese man a man co Celta B e tamén das sensacións que transmite o equipo e a un dos que debutou o derradeiro fichase a Jesús Varela que tamén tivo uns minutos no tramo final para súa segunda etapa coa Elástica Verde. Os escoitamos. No, a medio gas no. Nunca se gana a medio gas. Cuesta mucho y si miráis los resultados que estábamos comentando ahora, veréis lo que cuesta ganar los partidos. Lo que pasa que, bueno, todo lo que parece normal muchas veces también parece que cansa un poco. Y si no eres muy superior al rival y no consigues ganar en casa 3-0 o 4-0, parece que ya no vale o que le damos poco valor y a cada victoria que se consigue en esa categoría hay que darle muchísimo valor, por lo menos yo se lo doy. Sí, resulta una primera parte y quizás pudimos haber ido al descanso con más ventaja porque tuvimos opciones para ello y bueno, con el 2-0 la segunda parte, el inicio también fue bueno, parecía que iba a ser otra vez otra con ritmo y demás, pero bueno, a la medida que no vas generando ocasiones de gol y que no vas haciendo oportunidades, pues el partido va entrando en un ritmo lento, en un ritmo soso y fue lo que ha pasado, ¿no? Sí, todo siempre que podamos. Dani, sabéis todos que el otro día acabó con problemas, por la semana también en algún momento ha tenido algún problema en las sesiones. Como llevo diciendo varios días, estamos entrenando debido al tiempo, pues en campos muy blandos y eso perjudica bastante. Y podemos y tenemos opciones de tener a todos y por lo tanto podemos ir repartiendo minutos para que la gente que durante la primera vuelta ha acumulado muchísimos minutos, pues ahora vayamos descargando de esos minutos. Y además también Chicho y Eve estaban entrando últimamente, estaban teniendo minutos y lo estaban haciendo muy bien, así que en ese sentido contento por la aportación de todos y porque cada vez estemos todos y a mejor nivel. Pérez tenía cuatro y bueno, teníamos ahí a tres jugadores con cuatro, creo. Ahora tengo que ver con las tarjetas de Iván y de Rubén también en cuántas se ponen. Y bueno, también vamos a ir acumulando y hay que ir intentando descargar también y que no lleguemos a una jornada y tengan que cumplir dos o tres jugadores a la vez. Sí, claro que sí, porque bueno, siempre gusta meter, ¿no? Y bueno, hoy sirvió para abrir el partido, que era muy importante, porque bueno, estos equipos se meten un poco atrás, cuesta mucho abrir los partidos, y bueno, lo abrimos en una falta lateral, creo que fue, y bueno, pues mira, sirvió para encarrilarlo, ¿no? Y yo creo que apretamos bien la primera parte, metimos los goles y luego ya. Y ocasiones, ¿no? Sí, creo que bueno, que ya tuvimos un poco más el control del partido y bueno, un poco más tostón en la segunda parte, pero creo que tuvimos el control, no nos crearon peligro, que bueno, también es importante, y la portería cero, que también nos da mucha confianza. Lo bueno que tenemos es que tenemos gente que bueno, somos altas, somos grandes, que vamos más o menos bien de cabeza y somos gente que
bueno, que podemos aprovechar eso, y en los partidos que sobre todo en casa, que son más apretados, que se meten mucho atrás, pues es muy importante. Y hoy, pues mira, dos ocasiones, dos goles de balón parado, tuvimos muchas más, pero bueno, lo importante es abrir la lata, sea como sea. Bien, la verdad es que muy contento, ¿no? Con Mister tenme ahí unos minutinhos para xogar. O importante foi que o equipo conseguiu a vitória, mantén a distancia co Celta B. E contento, a verdade é que moi contento. A verdade é que moi ben, é un grupo moi, moi traballador, moi humilde. A verdade é que o primeiro día tratarme moi ben. Tamén é certo que coñezo a casi todos, non? E os que os pugs non coñecía, a verdade é que son boa xente, non? E dende o principio poñerme as cousas moi fácil. Como ben dís, isto tamén vai por rachas, non? Tamén os equipos tamén veñen a propoñer menos, quizáis, non? A tamén parar máis o xogo, máis faltas, non? Pero bueno, só sabíamos, eu penso, non? Cando xogas contra o líder sempre sae a motivación extra, non? E estás un pelín revolucionado, eu penso. Pero bueno, eu penso que o equipo está facendo ben, non? E os partidos así o demostran. Deixamos o Racing lembrando, iso sí, que o sábado ás 5 derbi comarcal na Malata ante o Somozas, ante un dos mellores visitantes da categoría, que non sabe o que perder nun partido moi interesante. O sábado ás 5. Deixamos o fútbol e moscar ao baloncesto, onde o Recinor Ferrol CB non puido lograr a victoria, non puido dar a sorpresa, e perdeu na Malata por 15 ante o líder, ante o establecemento Sotero de Cambados. Os nosos sempre foron por detrás no marcador dende o primeiro período e non puderon facer fronte, pese a que intentaron, o potencial dos pontevedreses. Unha derrota que podía entrar nos plans e que non debe servir para baixar a molar das tropas. O que tiña por diante este sábado Recinor Ferrol era como pouco difícil. Os nosos recibían na Malata o establecemento Sotero de Cambados, o líder do grupo que non coñecía a derrota e que mostrou superioridade en cada partido disputado. A idea dos de Pablo Rodríguez era competir. Era la imaxe do encontro xogado na xornada inicial e intentar dar a sorpresa, dar un golpe en riba da mesa, mandando unha mensaxe aos seus rivais directos. As dúas primeiras cousas si as cumpriron. Esforzo e traballo non faltaron, a terceira non. Non pudo ser e os nosos caeron por 61-76, nun duelo no que sempre foron a remolque, sen poder reducir demasiado o chón do que disfrutaron os pontevedreses. Inicio de partido complicado para o Ferrol, que se atopou cun Cambados marcando ritmo de xogo sen deixar que os locais dispuxesen de situacións claras en ataque. Un primeiro parcial de 2-11 non facía presaxear nada bo. A entrada de Diouf en pista chegou algo máis de claridade aos nosos e unha tripla de Esmorís, que mantivo o equipo a flote nestes minutos, deixaba o marcador nun 16-25 para os visitantes. A mesma tónica continuaba no segundo cuarto. Recinor continuaba sen atopar o seu nivel, mentre seguía afastándose máis no marcador. A defensa mellorou, pero en ataque estaban negados cara ao aro contrario. A mellor nova deste cuarto para os ferroláns foi a aparición en pista despois de moito tempo parado de Jorge Martínez. A peor, os 16 de vantaxe para o rival. A volta do descanso, a zona polo que apostou o técnico departamental conseguía manter o Recinor no partido, colocándose a 8 e deixando unha pequena porta aberta a remontada. Pero Cambado reaccionou marchándose de novo no luminoso. En o cuarto período, mesma situación, pequena reacción dos nosos coa inmediata resposta visitante que deixou ese 61-76 que podía entrar dentro dos planos. Algún día terá que perder o líder, pero non puido ser o sábado á tarde no parquet da Malata. Esmorís con 21 puntos e Armenio con 14 foron os máis destacados en anotación unha semana máis, e unha semana máis as perdas de balón foron un importante lunar na estadística. Tras esta xornada 12, o Ferrol perde algo de comba na loita pola segunda praza co Marín, co sorprendente Estudiantes de Lugo e ata co Zamora, todos moi igualados e cun mesmo obxectivo. Para xogar a fase de ascenso, os nosos teñen cada vez menos marxe de erro, moito menos cun rival directo, porque precisamente o que coloca o calendario da EVA por diante é unha visita á pista dos lucenses, nun partido dos que valen dobre, sin ningún xénero de dúbidas. Os ferroláns intentarán deixar a un lado a irregularidade e mostrar a súa mellor versión. A van a necesitar, porque o Estudiantes leva 5 triunfos en 6 partidos, caendo só co líder. Será un duelo a seguir con lupa e que pode marcar as opcións reais que o Recinor Ferrol pode ter para xogar unha tempada máis a fase de ascenso.
Precisamente foi o Estudiantes de Lugo, verdugo do baloncesto narón esta xornada no partido xogado no pabillón da Gándara, onde os naroneses deron a cara en todo momento e só no derradeiro cuarto, un mal cuarto, perderon o partido. Seguimos falando de baloncesto, neste caso de baloncesto feminino, na Liga Feminina 2, onde o Universitario de Ferrol continúa nun bo estado de forma. Triunfo das de Lino López a domicilio en Valladolid por 69-80, nun partido que arrancou ben e logo souberon manter a renta obtida, incluso deixándose ir no berrabeiro tramo. Foi un triunfo importante nunha pista onde non hai que fallar para seguir na segunda posición da táboa. O Universitario de Ferrol vai recuperando as boas sensacións e o está a facer dende as victorias. Terceira consecutiva para as de Esteiro nesta segunda volta ligueira. Para conseguila tiveron que desplazarse ata Valladolid para medirse a un Universidade Pucelano que non debera ser un obstáculo infranqueable. Pese a todo, as azuis viaxaron sen confianzas, lembrando duro que foi o choque xogado en Ferrol. E por iso, saíron enchufadas dende os intres iniciais, onde cimentaron unha vantaxe que mantiveron en todo momento e que permitiu que baixaran o pistón no cuarto final sen consecuencias no marcador. Unha porcentaxe de triplas tremendamente bo, cunha Raquel Asensio como principal protagonista, foi fundamental para un Uni que segue acoplando as pezas novas. Neste caso, a Eumesa Iria Villar debutou e regresou ás pistas nas tres tempadas. Non quixo perder tempo o Universitario, que empezou o partido vendo o aro rival como se fose unha piscina. Entraba todos, o ritmo da anotación era imposible de seguir para o Valladolid. Tanto dende fora como dende dentro, as xogadoras adestradas por Lino López se atopaban moi a gusto e lograron situarse 10 puntos por diante o remate do primeiro cuarto. O segundo, entre as rotacións e que ese nivel de acerto non se pode manter, as cousas igualaron e cun 32-40 chegaron o tempo de lecer. Descanso regresou á pista a mellor versión do Universitario. Cun xogo moi semellante aos minutos iniciais, nosas foron decididas a sentenciar o encontro. Os tiros volveron a entrar e o luminoso indicaba unha renta de 18 puntos que semellaba definitiva. Por iso, no último período houbo tempo para rotacións. Lino empregou as 12 xogadoras disponibles e as máis xóvenes seguiron acumulando experiencia. Pouco importou que o Valladolid maquillase o resultado final, deixando nese 69-80. Tal semana, Raquel Asensio brillou, anotando 25 puntos, cun 7 de 8 en triplas. Ademais, a parella estadounidense volveu a rendir a gran nivel con 16 puntos para Led, 13 para Mills, e un reparto de minutos que serviu para gardar gasolina no depósito. Quedan aínda moitas semanas de competición, esas circunstancias o permiten, o mellor é dosificar os esforzos. Porque de aquí a 5 días hai outro partido, neste caso será no pabillón de Esteiro e co pabillón Ourense en fronte. Tires das 7 da tarde. As burgas están na metade da táboa e non renuncian aínda a loitar pola cuarta praza, sempre coa calculadora na man. De que nesta xornada o líder, o Vila García perdeu a súa condición de invicto. O Universitario de Ferrol mantén a segunda praza e por detrás, Cáceres, Ensino e León serán os que loiten por xogar nuns meses polo ascenso á máxima categoría. Por iso é obrigado a sacar adiante os partidos da casa, empezando polo do sábado.